Na peripecia miña coa escrita se poden distinguir varios capítulos. A prehistoria, as coas do Rei Cintolo, 30 anos non é nada, e a publicacións. Digo que hai un capítulo de prehistoria porque xa non existe prova documental daquel período, pero eu lembro un poema asonante escrito en español, por daquela eu nin escribía, nin lía galego. Fun alfabetizado, como toda a xente da miña xeneración, en español. Aquel poema desapareceu, lembro que lo levei guardado na carteira, e desapareceu sin deixar rastro. Despois, na adolescencia, lembro que caiu nas miñas mans, non sei por que está na razón, na casa había poucos libros en galego, algún de Rosalía, pouco máis, un libro un pouco extraño, As covas do Rei Cintolo. Vin empezar a ler, pero non fun quen de rematalo, ni sequera co léxico que apoiaba ao final do libro a lectura, non fun quen. Teño que decir que anos máis tarde gozaría da mesta prosa de Daniel Cortezón. Daquela eu era un analfabeto en galego e As covas do Rei Cintolo era un bocado un pouco indixesto. Pasarían uns anos e xa no mítico 68 Compostelán ocurriron varias cousas, pero a mí ocurrime sobre todo que topei as prosas galegas de Florentino Cuevillas e a Escolma Posible de Castelao. Para min foron unhas lecturas reveladoras. Descubríronme que o que eu consideraba unha anomalía, unha lingua que pertencía ao mundo do atraso rural e que eu falaba na aldea, pero que era algo anecdótico en todo caso a superar polo progreso, e lingüísticamente o progreso e a cultura era o español, pois resulta que era nada menos que un idioma de cultura histórica, era a lingua do Rei Sabio e era ao cabo a lingua da miña tribu a que eu pertencía. Desde aquela, con a conciencia de pertenza, din en escribir sin deixar de facelo até hoxe. Claro que 30 anos non é nada. Durante aproximadamente 30 anos non publiquei, fora de algún poema en algún suplemento compostelán, en algún xornal compostelán. E iso foi así, andaba ocupado en outras angueiras, escribía, pero en revistas clandestinas, fora Galiza Loita, ou máis tarde en Zarrador, escribía incluso, pode escribir sobre Cunqueiro ou sobre Pimentel, pero eran circuitos extraños e clandestinos fora do sistema literario convencional. Tuveron que ser, xa digo, 30 anos non é nada, os afectos, o cariño dos próximos que me alentaran, que me deran a confianza necesaria e me animaran para publicar, cousa que fixen en 2001, cumpridos os 50 anos, con un poemario. A partir de aí, e co poemario na man, sentí un complexo de orfandade por aquela criatura tan exigua. Din en pensar que lle viría ben compaña, e como os tempos xa, por outra banda, son outros, pois permitíme seguir publicando poemarios, mesmo libros de narrativa, até hoxe. Teño que decir que escribo con unha conciencia resistente, pois o fago nunha lingua amenazada, e máis nada.